A Oficina de Turismo do Malecón foi o lugar escollido para a presentación dos novos produtos de merchandising sobre o camiño do Barbanza a Orixe. A iniciativa foi posible grazas á aposta realizada polas propietarias da firma local Laguerza, Olga e Pura, e a implicación tamén do recoñecido artista Manuel Ayaso, que coas súas creacións porá imaxe ao proxecto. A idea foi de Pura de Olga, que me chamaron un día se lle facía un diseño para este proxecto. Encontrei-no tan interesante que, ademais de facer un, despois fixen varios que interesoume, creo que é un tema moi bonito. Terminei facendo como 15 ou 20 dibuixos todos que están usándose en diferentes formas, en camisetas, máscaras, vestidos e todo. Creo que é moi interesante e eu estou contento do resultado. A proposta conta co respaldo do Concello e tamén da Asociación de Amigos do Camiño de Santiago en Barbanza a Orixe. Si algo identifica hoy en día Galicia en toda Europa es el Camino de Santiago, y nosotros desde el principio, desde el origen mismo de la tradición xacobea, esa leyenda piadosa que ha traído el cuerpo del apóstol Santiago hasta lo que hoy es y significa Compostela, estamos justo en el origen de la tradición xacobea. Esa aposta que para nós é o camiño a origen, creo que se ve pois a vez engrandecida, e a vez pois creo que artísticamente dunha forma inmellorable a través deste merchandising, este traballo de Manuel Ayaso e de Olga e Pura, que é o mesmo que decir da Guerza, a cual damoslle as gracias e espero que sea un produto de moito éxito para todos os que nos visiten, e non para os que nos visiten, sino para os que aquí en Ribeira queran ir facendo esa publicidade que necesitamos deste camiño. Os produtos xa poden adquirirse, ademais da tenda de Laguerza na rúa Rosalía de Castro, en varios establecementos da localidade e tamén nas oficinas de turismo local. Pero a iniciativa non queda aí, e os seus promotores agardan poder ampliala a máis establecementos do municipio e tamén a outros concellos que comparten parte desta ruta a Compostela.